Boas tardes. A maioría dos que estades aquí supoño que sabedes quen son, que me coñecedes, e posiblemente estedes pensando que fago aquí. A presencia dos meus compañeiros de mesa está máis que xustificada pola súa traxectoria e evidentemente pola intervención que acaban de ter. A miña está aí. Eu non vos vou falar evidentemente do mundo celta, de nada que sexa moi erudito. Eu vou vos falar de unha nena de 12 anos que viveu os 6 primeiros anos do Festival do Mundo Celta dende dentro. Que vos vou contar? O primeiro ano, a verdade é que non teño moita conciencia de darme conta do que supoñía a celebración do Mundo Celta, en parte porque durou moi pouquiño. Enseguida se nos botou a auga encima e non houve moito que disfrutar. Pero a partir do segundo ano, todos os que participábamos na escola de gaitas tuvemos que arrimar o ombro para poder sacar isto adiante. Unha das cousas que a min máis me quedou dentro foi o sentido de pertencer a algo que non era da escola de gaitas, era de Ortigueira, porque aquí todo o mundo colaboraba. Non éramos os 40 ou 45 que éramos da escola de gaitas os que nos poñíamos, pois, xa vestidos nas imaxes, os maiores a clavar as estacas no fango do Porto, as pequenas, nas que me incluía eu, os días previos ao festival fregábamos a lona con que se iba a cubrir o palco, que levaba un ano doblada, cando chegaba a hora de dar as comidas, os desayunos e as cenas, éramos nós as que tiñamos que servir as mesas. Cando tiñan que actuar os escoceses e non se sabía onde estaban, nenas, ide aos bares. E alá marchábamos as nenas en busca dos escoceses para que chegara o momento da actuación estiveran ali. Entonces, eso é o que realmente a min me quedou, a importancia que tiña o festival para o pobo. Pero non de que todo o mundo está contento porque temos aquí o festival. Non, todos imos facer algo para que este festival siga adiante. Estábamos no ano 78, as libertades ainda, bueno, sabíamos, eu non, que tiña 12 anos, pero os que xa tiñan certa edad sabían o que eran, pero aquí non se disfrutaban demasiado. Entón, eu recordo os primeiros anos que empezaron a chegar os hippies. Dios mío, hai xente espida na playa. Eso pa min era como decir, Dios mío, están nos invadindo, a ver en que imos acabar, porque xente espida en Ortigueira non podía ser. Despois, pois, vías a xente que viña, non ten nada que ver, por suposto, ao público que viña naqueles anos, co público que ven hoxe. Hoxe todo o mundo ven con posibles. Todo o mundo chega, o primeiro que fai é ir ao supermercado, veñen coas súas neveras, collelo, con todo isto. Daquela viñan, bueno, imos chegar, e despois xa veremos ali. Entonces, eu recordo perfectamente a xente nos supermercados dicindo, me podría dar unha barriña de pan para hacer un bocadillo. Viñan en situacións precarias, pero viñan, estaban aquí, querían disfrutar do que se estaba xerando en este pueblo. Entonces, esa ilusión de imos empezar a traballar po festival, que traballábamos todo o ano, pero máis xusto nas fechas previas, non? Eu non tuve esa sensación con ningunha outra cousa na miña vida. Esa sensación de todos xuntos, imos arrimar todos temos que facer dentro do posible cada un o que poida, e sobre todo eso, a axuda da xente de aquí. Ninguén se decía nunca que non. Todo o que se pedira, todo se facía. Eu recordo o Quebre en Bres de San Mar foi a primeira banda de gaitas que eu vin fora da nosa escola de gaitas, porque nós, é verdad que facíamos moitas actuacións fora de aquí, pero todo eran cuartetos, quintetos, nós éramos a única banda de gaitas. Pois ver eso a tantos bretóns tocando a gaita foi como unha revelación de non somos os únicos.
O sea que hai moita xente que se xuntan moitos para tocar a gaita, non un cuarteto ou un quinteto, que son 30 igual que a nós. Entón, foron moitas cousas que eran, para min, evidentemente, novedad. Algo que non vivira nunca e que non volvín a vivir despois, teño que recoñecelo. A nivel musical, pois, para que vou decir, eu con 12 anos non podo decir que disfrutaba de, como se di ahora, a fusión dos instrumentos, de que estes traen isto novo, isto non, non, a min gustábame. A miña pasión era ver as carricantas, cando chegaban os grupos irlandeses, co seu grupo de baile, eso para min era un espectáculo. Todo, en xeral, no festival era un espectáculo, pero recordo as carricantas con, non sei, certa devoción. Despois, o que decía Xavier, o do terceiro festival, quizán eran os momentos, porque eran momentos máis lúdicos, deixando aparte a tensión de que todo vaya a salir ben. Os momentos despois de comidas e sobre todo de ceas. Ese outro festival que nos montábamos no comedor do colexio, donde todo o mundo collía unha gaita, todo o mundo collía un tamboril, donde tocaban uns con outros, inda que tocaran pezas diferentes. Eso para min era a miña esencia do festival, o que eu máis disfrutaba. Recordo perfectamente, nos servíamos as mesas e tiñamos as mesas asignadas. Eu sirvo esta, ti esta, entón, cando iban chegar os participantes, decíamos, Dios, a ver quen se sienta en mi mesa. E claro, pois todas queríamos que se sentaran os bretóns, os irlandeses, os escoceses. A min tocou unha escola de gaitas. E dixen, tamén que mala suerte teño. As miñas compañeiras, Pilar e Lolita, ríanse moito de min, porque dicía, te tocou a escola. E tuve moita suerte de que me tocara a escola, porque vos vou contar unha cousa que me pasou. Estábamos servindo carne asada, e levábamos as bandexas típicas do colexio, do comedor, unhas bandexas de metal grandes, con carne asada e tal. A miña bandexa xa estaba baleira, non tiña nin carne, nin patacas, nin nada, pero estaba chea de salsa. E así como estaba aguantando a bandexa, alguén me deu no brazo, e a miña bandexa apareceu na camisa do difunto Ozón. Eu quedei, non sabía reaccionar, porque decía, ai, Dios mío, Ozón. E el dixo, ai, Dios mío, sí, pero quítame a bandexa da espalda. Entonces, quero decir que esa ilusión que eu tiña de que se me sentaran os irlandeses, ao final, agradecín infinitamente que fora a escola de gaitas a que estaba sentada na miña mesa. E pouco máis vos teño que decir, pois eso, que disfrutei moito, moito, moito desa época. Non quero rematar sin decir algo que el xo sabe, porque xa yo dixen en privado, pero quero decirlo en público. Xavier Garrote, falo personalmente, ainda que sei que isto pasou con todos os membros da Escola de Gaitas, adicounos o mellor da súa vida, porque colleunos con 24, 25 anos, cando un ten esa idade só pensa en disfrutar. É unha época que non volve na túa vida. Entonces, el decideu collernos a un grupo de rapaces de Ortigueira que o único que tiñamos que facer no verán era a playa, porque non había moito máis que facer. Ensinarnos, educarnos, porque non foi só enseñarnos a tocar a gaita. El tamén nos educou. Xa vos digo, dedicounos o mellor que ten unha persona, que é o seu tempo, porque nunca o vai poder recuperar. Penso que non está suficientemente valorado neste pobo, entonces eu, desde aquí, Xavier, infinitamente gracias. Non lle gusta.